Excelentísimas e ilustrísimas autoridades, ben queridos compañeros da Irmandade Xurídica Galega, amigas e amigos que hoxe nos honrades coa vosa compañía. Non podo iniciar a miña intervención sen agradecerlle, como fixo onte o meu compañeiro Benito, as institucións desta cidade, o Concello de Lugo, na persoa do seu alcalde, don Xosé López Orozco, que hoxe non pode estar aquí, a Deputación, especialmente a Deputación Provincial, representada polo seu presidente, don Xosé Manuel Gómez Besteiro, e a súa delegación do Goberno, dirixida por don Xosé Vázquez Portomeñe, a súa colaboración e disponibilidade ilimitada para que isto fose unha realidade. Reunímonos hoxe en Lugo, e por terceiro ano consecutivo, co gallo da imposición das togas e a entrega de insignias a unha nova fornada de membros da Irmandade. Como recordades, en xullo do ano 2008, data na que constituímos formalmente a asociación, estivemos no mosteiro de San Rosendo da vila de Celanova, nun acto cargado de solemnidade na que, en presenza de moitos profesionais do dereito, impuxemos as togas e insignias da asociación aos primeiros 25 membros, persoas que se sinalaran públicamente ao longo da súa trayectoria profesional pola defensa da nosa lingua nos eidos do dereito e da xustiza. O acto de Celanova tamén serviu de homenaxe a un insigne abogado e magistrado das terras de Ourense, de Galicia inteira, don Sebastián Martínez Risco, mestre de xuristas, o que daquele abocaron dous dos seus mellores discípulos, os tamén ilustres abogados don Xosé Luís Franco Grande e don Xosé Luís Rodríguez Pardo. No mes de San Xoán do pasado ano 2009, vímonos de novo no Pazo de Fonseca de Santiago de Compostela para darlles entrada a unha segunda man de outros 20 compañeiros de toda Galicia e renderlles homenaxe a outros dous xuristas, o notario de Lalín, don Victorino Gutiérrez Aller, e o noso compañeiro prematuramente falecido, o magistrado don Daniel García Ramos. O contido destes actos expresa o que pretendemos coa creación e actividade da Irmandade Xurídica Galega. Por unha banda, manter encendido o acceso ao forno do galeguismo xurídico e reivindicar a súa tradición. Pola outra, defender e propagar cara ao século XXI o uso do galego nos ámbitos xurídicos e administrativos. Neste sentido, somos continuadores da ilusión e do esforzo de outros profesionais que nos precederon, como Luís Porteiro, Fermín Bouzabrei, o propio Sebastián Martínez Risco, Roberto González, Ramón Carballal Pernas, Valentín Pan Andrade, Lois Peñanovo, Arturo Noguerol e outros moitos que contribuíron a que o galego superase o rol de lingua coloquial e incluso de lingua literaria para irse convertendo en idioma de produción xurídica e administrativa. Froito do seu exemplo e magisterio son os abogados, xuíces, fiscais, funcionarios que contribúen hoxendía a darlle ao galego a condición de lingua de prestixio por medio do seu uso nas revistas xurídicas, nas intervencións forenses, nos ámbitos académicos e nos procesos e documentos xurídicos. É importante subliñar que a carón de algúns dos que nos últimos 25 anos viñeron promovendo todo este proceso vanse incorporando novos profesionais que asumen o reto de manter vivo o uso do galego na sociedade da información e do coñecemento. Neste ano 2010, escollemos Lugo como sede da nosa cita anual na idea de espallar a nosa presencia por todo o país e tamén de recoñecer o especial papel que esta cidade xoga e xogou na defensa da lingua e da cultura de Galicia. Aquí imos acoller a outros 16 compañeros da Irmandade, aquí estamos homenaxeando a memoria do ilustre abogado lugués don Pedro González López e aquí imos recoñecer os seus méritos ao Colexio de Abogados de Santiago de Compostela polo seu papel exemplar na promoción do galego como lingua xurídica e como lingua corporativa. Queridos amigos, a lingua galega está nunha encrucillada e tocounos vivir a nós no momento desa encrucillada. Os datos sinalan que o galego segue a ser a lingua inicial maioritaria dos cidadáns. Algo máis da metade dos cidadáns galegos teñen o galego como lingua inicial maioritaria, como lingua inicial, frente a un terzo que teñen o castelán e un 18 que se declaran bilingües iniciais. O galego é a lingua de comunicación oral común ou de uso máis frecuente. Os últimos datos sinalan que 2 de cada 5 cidadáns fala só ou maioritariamente en galego, 1 de 5 fala só ou maioritariamente en castelán e outros 2 son bilingües. No tocante ás competencias en galego, os datos sinalan que 4 quintas partes dos cidadáns entenden o galego sen ningún tipo de dificultade. 2 terceiras partes dos cidadáns falan fluidamente o galego. Algo máis da metade declara que saben lelo e un tercio declara que sabe escribilo. Noutras palabras, o galego segue a ser a lingua maioritaria
sexa na variable de lingua materna ou inicial, sexa na variable de lingua máis utilizada na comunicación oral diaria. Non debemos descoñecer que todos estes datos están matizados por unha serie de variables sociolóxicas relevantes, as diferenzas entre o mundo rural fronte ao mundo urbano, as diferencias entre as persoas de profesións menos cualificadas ou relacionadas co traballo manual e outras cun maior nivel de estudos, ou mesmo as diferencias entre os homes e as mulleres. A variable sociolóxica da idade merece unha especial atención, porque o galego, que é a lingua inicial dunha ampla maioría das persoas de máis de 65 anos, 3/4 partes dos cidadáns de máis de 65 anos tiñan ou teñen o galego como lingua inicial, ese porcentaxe vai descendendo ata a metade no tramo de idade entre os 26 e os 35 anos. Estes datos, de alguma maneira, apuntan as vicisitudes históricas do noso país no pasado século, porque esas persoas de máis de 65 anos naceron ou na Guerra Civil ou pouco antes da Guerra Civil, o que significa que daquela, na sociedade galega, a nosa lingua era a lingua propia das 3/4 partes das familias. Un 10% eran bilingües e menos do 15% eran casteláns falantes. Noutras palabras, os 40 anos da ditadura foron dramáticas para o uso do galego, porque o galego perdeu máis da metade dos seus falantes iniciais. E foi a ditadura que levou o galego ao pé da súa extinción, o aniquilar as forzas e axentes sociais que o defendían, o arrincalo da vida pública da escola, ao promover un discurso denigratorio para a nosa lingua e exaltación discriminatoria do castelán, e, ao mesmo tempo, outros fenómenos como que o país quedou baldeiro da xente xove galego falante que se veu obrigada a emigrar. Sumémoslle a todo eso a aparición e divulgación dos medios de comunicación social masivos, como a radio e a televisión, que completaron a difusión da competencia en castelán e unha actitude lingüística discriminatoria de desprestixio fronte ao galego. Desde a transición democrática e a instauración da autonomía, fréase a caída do galego nas persoas nadas a partir de 1978. O galego acada unha determinada cota de presencia pública, acada un nivel determinado de presencia na ensinanza, e aparece, sobre todo, que é moi importante, un novo tipo de galego falante que é o que aprendeu a ler e a escribir o galego na escola e que é quen de desenvolverse en galego en ámbitos sociais ata o de agora reservados ao castelán. Todo isto, evidentemente, ten que ver coa mellora do estatuto sociopolítico da lingua galega e coas políticas de promoción do uso do galego desenvoltas durante os últimos 25 anos, froito dos traballosos consensos lingüísticos como a Lei de Normalización de 1983 ou o Plan Xeral de Normalización do ano 2004. O certo é que para acadar unha situación sostible que lle permita desenvolverse o galego en condicións de dignidade e de viabilidade, precisamos que se dote dunha área funcional e comunicacional de especial protección na que goce dun estatuto preferente. A máis da función simbólica derivada da súa condición de lingua propia de Galicia e das súas institucións, o galego debe asentarse como lingua habitual de traballo das administracións públicas e dos servicios públicos, e nomeadamente do sistema educativo, e equipararse co castelán noutros servicios públicos, como, por exemplo, a sanidade, ou noutros ámbitos sociais, como as relacións comerciais, as económicas, as laborais, os medios de comunicación, etc. As novas tecnoloxías, coa súa versatilidade e flexibilidade, as melloras no sistema educativo e na ensinanza das linguas en particular, favorecen a preservación da diversidade lingüística e a preservación da nosa lingua, pero hai poderosos factores que militan en sentido contrario, como a lógica económica do capitalismo globalizado que tende a impor a homoxenización lingüístico-cultural. Fronte a iso, a autoestima da nosa comunidade, a defensa intelixente dos nosos dereitos, a firme vontade de gañar o respeto das maiorías, a capacidade para espallar os valores asociados ao pluralismo lingüístico son elementos indispensables para afrontar con éxito o futuro do galego. Ata hai pouco tempo non tiñamos experiencia institucional ningunha para converter unha lingua que se desenvolvera no ámbito familiar, para convertela en oficial das administracións públicas, do Parlamento, dunha cadea de radio e de televisión, do ensino, da sanidade. Superada esta primeira etapa, compre renovar a política lingüística para adecuala a novos tempos da sociedade e da comunicación. Trátase, en definitiva, de que devolvamos o galego ao interior das familias como lingua formalizada e como lingua dignificada. Para iso, como xa apuntaba o Plan Xeral de Normalización, unha das cousas que é necesaria é revisar a estrategia do pesimismo, porque o discurso da morte da lingua podería ser válido para a alerta social, pero é unha terapia extremadamente perigosa. Nós creemos que o galego é unha lingua emerxente, temos que presentala como tal e que pode ter un efecto moi positivo no mercado das ideas e no mercado dos produtos. Queridos amigos, o futuro do galego depende en grande medida da imaxe da lingua que sexamos quen de proxectar na sociedade e da nosa capacidade para acabar coa súa ocultación,
convertendo nun vehículo de comunicación cordial, de modernidade e incluso de afecto. As estrategias xa viñan apuntadas no Plan Xeral de Normalización e creo que nós, como asociación, debemos aternos a elas rigorosamente. Temos que promover a oferta positiva do galego, adoptando a nosa lingua como lingua de contacto inicial cos cidadáns, cos clientes, cos usuarios de servicios, para desinhibir o galego do interlocutor e permitirlle a lingua sair da súa ocultación. Temos que defender a oferta informativa do galego, defender sempre en todo lugar a súa validez xurídica, a súa legalidade e a posibilidade de desenvolver en galego todo tipo de relación xurídica oral ou escrita. Temos que desenvolver a oferta da cortesía fronte ao discurso artificioso e cainita do enfrontamento lingüístico. Nós usamos o galego como un exercicio responsable de dereitos fundamentais e non como unha imposición contra ninguén. Temos unha circunstancia positiva e é que a xente do noso país percibe a lingua como elemento central de identificación da nosa comunidade e tamén percibe que a competencia dos poderes públicos autonómicos e locais é fundamental e ten unha responsabilidade primaria na sorte da lingua. Por iso é necesario e reclamamos que sigan as políticas activas de normalización do galego. As institucións públicas e o goberno galego non poden tratar igual ao que é desigual. Teñen que ter en conta a situación de asimetría das linguas no noso país e iso é un principio esencial do que chamamos proceso de normalización lingüística que debe continuar. En ese proceso de normalización, as institucións públicas, os servicios públicos, os funcionarios, os abogados, xogan un papel esencial. Como decía onte un dos nosos compañeiros nun coloquio que mantivemos aquí no seo da Diputación Provincial, temos que pasar do espírito da resistencia ao espírito da naturalidade e da firmeza. Hoxe, afortunadamente, cambiou o aire lingüístico en Galicia e podemos, con naturalidade, con cortesía, utilizar o galego en todo tipo de ámbitos e relacións. E, por que non dicilo, e tamén se apuntou onte, temos que facelo con firmeza e con orgullo, porque creemos que somos unha xente que temos fe no que estamos facendo e que a utilización do galego pode ser un signo distintivo de cualidade do noso traballo e da nosa actividade profesional. E iso é ao que vos chamamos a todos. O día 20 de marzo, ás 19 horas, reúnese no Pazo del Estrobe os membros da Irmandade Xurídica Galega para preparar a celebración da terceira Asemblea. Logo das deliberacións habidas acordan, primeiro, celebrar a terceira Asemblea en Lugo e render homenaxe ao xurista don Pedro González López, que consistirá na colocación dunha placa conmemorativa na rúa que leva o seu nome e a edición da súa obra póstuma O pensamento filosófico xurídico do pai Benito Feixóo. Segundo, nomear novos membros da Irmandade Xurídica Galega, resultando, despois das propostas feitas, seren obxecto de tal distinción dona Encarna Dasi Dorelle, xuíza do Xulgado de Primeira Instancia e Instrucción de Caldas de Reis, dona Ánxeles López Carballo, secretaria xudicial do Xulgado do Social número 3 de Lugo, don Xesús Álvarez González, tenente fiscal da Audiencia Provincial de Lugo, e aos abogados Belén Carballeira Pereira, Xosé Manuel Fernández Varela, Pilar Carvajales Laxe, Alfonso Grande Pérez, Xosé Lois Brea San Martín, Xosé Antón Pérez Lema, Xoán Montes Somoza, Araceli González Vila, Xosé Abelino Ochoa Gondar, e aos funcionarios xudiciais María Pilar Nogueiras Fernández, Xosé Antón Belón Fernández, Rosa García Ventoso, Concepción Couso Arias e Tareixa do Pico Pita. Cando eran as 21 horas, deuse por finalizada a reunión do que eu como secretario dou fe. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns.
Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns. Mirando un poquinho de lado para que... Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Asinar e mirar hacia a cámara. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. De lado para que poida a cámara poner. Por arriba ou por debaixo? Arriba. Moi ben. Entón, quen entrega, será ben. Benvido. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galiza e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome, como tería que ser natural, a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Asinar aquí. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns.
Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Bueno, este acto de hoxe, aparte de servir de marco de recepción ou de acollida dos novos membros da Irmandade Xurídica Galega, quere ser tamén un acto de recoñecemento ao singular esforzo do Colexio de Abogados de Santiago de Compostela, aquí representado polo seu decano, don Evaristo Nogueira, e pola Xunta de Goberno, pola galeguización da corporación profesional. Fan un traballo realmente singular e que debe ser digno de destacar. E antes de entregarlle a correspondente recoñecemento, don Luís Villares Naveira intervirá para louvar. Práceme glosar, en nome da Irmandade Xurídica Galega, as razóns polas que distinguimos a labor deste ano do Ilustre Colexio de Abogadas e Abogados de Santiago de Compostela mediante a seguinte louva. O artellamento colexial da Curia, do que do noso querido admirado don Pedro González López fora decano do noso país polos anos 70, é unha institución de fonda arraigame que con fitos como de 1972 mudou ao tempo de facer a sociedade a que servía, de modo que deixou de ser unha mera agregación profesional de xuristas preocupados exclusivamente polas súas condicións laborais para se tornar un vector irradiador de ideas e un factor necesario para a concienciación e a consolidación democrática que había de vir. En efecto, mal se podería entender hoxe o concepto de democracia sen un sistema xudicial independente que garantise xurisdiccionalmente os dereitos fundamentais que proclama a Constitución, e mal se entendería o sistema xudicial sen un colectivo profesional como o da abogacía preocupado non só pola defensa dos intereses particulares dos clientes, senón, e sobre todo, pola calidade e fundamentación das resolucións como medio de control das decisións deste poder do Estado. E quero centrar as actuacións dos colexios para salientar a actuación do Ilustre Colexio de Abogados de Santiago nese papel fundamental na defensa dos dereitos fundamentais e na concepción democrática da xustiza. Unhas institucións públicas que non reflicten a base social a que serven, que non actualizan os valores, principios e dereitos que proclaman as súas normas rectoras, poderían ser cualificadas de democráticas? Dificilmente. As institucións públicas como espello social supoñen necesariamente que a cidadanía vexa reflectida e acollida a súa idiosincrasia e forma de expresión nos que están chamados a atendelos pola razón sinxela, pero semella que para algúns imposible de entender ou de compartir, de que en democracia a cidadanía é o centro da actuación xudicial, non a xudicatura, non o funcionariado, non a curia. E por iso a Administración serve con obxectividade o interese xeral e a xustiza emana do pobo, di a Carta Magna. E nós, poder do Estado, legitimámonos na medida en que cumplimos e facemos cumplir a lei. Pois ben, compre preguntarse, pode haber concepción democrática da xustiza sen democracia lingüística? Se a democracia é participación na vida pública, podemos falar na xustiza e na súa administración de participación democrática da lingua galega? En teoría pode ser que sí, mas na práctica é seguro que non. Segundo os datos oficiais da propia Consellería de Presidencia, menos do 3,5% das resolucións xudiciais se editan en galego, cando as estatísticas de outros departamentos autonómicos se colixe que a maioría da poboación ten a nosa lingua como lingua habitual ou lingua ocasional de uso. É isto reflexo dunha situación normal? Hai unha situación de cooficialidade lingüística proclamada no papel que non é real, unha suposta liberdade que é empregada no discurso de algúns poderes públicos para reducir e mitigar a presenza do galego na vida pública, coa ladaíña de que a igualdade de linguas impón reducir a nosa lingua no ensino, seica sobredimensionada e na función pública, entre outros eitos que xa se teñen anunciado. Pero esa igualdade de linguas é real?
temos un sistema de recursos en papel informáticos que nos permite traballar en galego, temos acceso en igualdade de condicións ás leis na nosa lingua, temos un sistema informático que nos permite traballar na lingua, temos a formación técnica que nos permite coñecer o léxico que xa hai 8 séculos se empregaba nas escrituras públicas do noso país? A resposta é que non. E a importancia e singularidade do Colexio de Abogadas e Abogados de Santiago é que eles complementan, suplen as carencias esenciais do poder público nesta materia. O Colexio convértese así nun referente da democracia social no eido da xustiza. A lingua non é folclore, a lingua non é rito nin é museo, a lingua é o vehículo de expresión da liberdade, dos sentimentos e da vida, é o medio de transmitir a nosa posición no mundo e a necesidade da súa presenza na vida pública é consubstancial ao concepto de democracia. Por iso, como colexio, se erixen en garantes de democracia, porque crean as condicións para a existencia de liberdade. Un colectivo profesional que coñece dúas linguas, que as difunde, que pon ao público xeral e ao auditorio xurídico en particular, por medio incluso da súa páxina web, os recursos para que colexiais e sociedade podan acceder á lingua e á linguaxe xurídica na nosa lingua, e para que esta sente os alicerces para poder, por medio dos seus colexiados, escoller a lingua que empregar nas relacións coa clientela e coa administración, é o que merece chamarse, con mayúsculas, Corporación de Dereito Público. A súa actitude en defensa desta igualdade real e dos intereses e dereitos da cidadanía a que serve é o que os fai dignos os colexios de estar mencionados no artigo 36 da Constitución e fai que hoxe rendamos tributo colectivo ao de Santiago, como exemplo activo desta función de interese xeral, consistente en que remate dunha vez por todas o divorcio entre expresión social e expresión procesual, entre lingua de rúa e lingua da curia. O Instituto e o Colexio, do Ilustre Colexio de Abogados de Santiago soluciona neste eido un problema físico de gravitación. A cidadanía debe ser o cerne, o centro de gravidade da concepción da xustiza, e a lingua o seu vehículo de expresión e, polo tanto, punto de referencia das actividades e actitudes lingüísticas dos servidores públicos que en cada momento aplicamos o dereito e decidimos o que é xusto. Recoñecemos o Ilustre Colexio de Abogados por fornecer a clientes e administración os parámetros que nos permiten establecer a medida do xusto. A Irmandade Xurídica recoñece o traballo do Ilustre Colexio de Abogados de Santiago e entende que a súa esencial función debe ter expresión no resto dos colexios de abogados de Galicia, porque a súa experiencia nestes anos ten sido moi positiva. Ten aumentado a calidade dos servizos que prestan, a proximidade coa cidadanía e o achegamento entre este e as súas institucións. Os letrados e letradas sodes os referentes sociais do dereito, e a vosa actitude individual e colectiva determina a visualización da lingua na sociedade, no comercio, nas institucións. E como colexio tamén se produce unha irradiación cara aos colexiais. De aí a importancia de que esa estrutura burocrática e as relacións internas nos colexios adquiran tamén a igualdade real entre as linguas oficiais. O comezo da normalidade lingüística encétase no seu uso habitual das comunicacións. É un sinal que se lle transmite aos colexiados e colexiadas de que a lingua é oficial, de que a lingua é real. Agora ben, que isto suceda require esforzos que os colexios deben seguir facendo para fornecer os medios e a curia para as expresar na lingua propia. As escolas de práctica xurídica, igual que antes as facultades de Dereito, cumplen un papel fundamental para o uso do galego nestrados. Non se ha empregar a lingua se non se manexa a consultura no papel nas vistas. Por iso compre non só a formación en léxico específico e redacción de documentos, senón que a lingua sexa o vehículo de expresión de parte das aulas de formación. Non abonda con falar do galego xurídico, senón compre falar en galego xurídico para garantir, unha vez máis, a liberdade, porque fagamos memoria. Cantos non empregan o galego non por non querer, senón pola inseguridade de non saber ou non saber facelo ben. Hai liberdade para escoller a lingua? As escolas teñen a responsabilidade de garantila mediante a formación. Só esa situación pode mudar os cambios de hábito dos colexiados e colexiadas, porque só quen se encontre cómodo na lingua, nas súas distintas destrezas, pode decir e decidir con liberdade empregala. Sodes os e as fornecedores, os promotores e promotoras, os garantes e as garantes da liberdade lingüística, por medio da formación. Non desollades esta responsabilidade. Remato cunha última teima expresada no Congreso de 1972, referido ao dereito sustantivo. No lingüístico, porque compre difundir socialmente os dereitos que para o galego derivan do réxime de oficialidade. Tamén, e en primeiro lugar, na Casa da Xustiza, que son os xulgados e tribunais. E mal se pode difundir o que non se coñece.
E no civil e no público, porque os colexios tedes de ser o vehículo de transmisión do coñecemento do dereito civil galego e da tradición xurídica galega como creación xenuína do pobo galego que comeza no seu limiar a nosa lei civil fundamental, unha vez máis encadeada a máis fonda concepción democrática do dereito. Hoxe a Irmandade hónrase en recoñecer a unha corporación como o Ilustre Colexio de Abogadas e Abogados de Santiago, da que don Pedro González estaría orgulloso e da que a nosa democracia e a nosa lingua non poderían prescindir. Cabenia, as miñas primeiras palabras teñen que ser, lóxicamente, para agradecer, en nome de todos os compañeiros abogados de Santiago de Compostela, a Irmandade Xurídica Galega pola medalla que se lle concedeu ao Colexio de Abogados que teño a honra de presidir. Recibimos esta medalla co orgullo dun traballo feito, pero sérvenos como aliciente para continuar no compromiso adquirido hai 8 anos pola Xunta de Goberno co apoio da maioría de nosos colexiados, de cara a promover e defender o emprego da nosa lengua propia no seo da Administración de Xustiza. Os abogados e as abogadas temos a obriga de ser os defensores dos dereitos e das liberdades da ciudadanía, e de dentro do seu amplio contido figura, sin dúbida, o dereito a usar a nosa propia lingua, sin ningún tipo de obstáculos. O galego, no ámbito da Administración de Xustiza, non está, ni moito menos, nun plano de igualdade en relación co castelán. Para acadar ese dereito, en todo caso irrenunciable, temos que ser primeiramente os que formamos parte do engranaxe da xustiza os que sexamos activistas na defensa da súa utilización. E dentro de todos eses profesionais, sin dúbida, un dos papéis principais é competencia da abogacía. Este é o compromiso do Colexio de Abogados de Santiago: procurar, fomentar e defender o uso da lingua galega no ámbito da xustiza. Apreciamos algún avance, pero, sin dúbida, queda moito traballo que facer e moitos atrancos no camiño que superar, moitas veces postos por aqueles que queren negar o dereito dos galegos e galegas a expresarse en galego. Seguiremos traballando na normalización lingüística na Administración de Xustiza, cos nosos medios, moitas veces limitados, pero sin límite en vontade e ilusión. Simplemente, como antes comentei, por unha razón de xustiza e de equidade, como é superar a clara discriminación e desequilibrio do galego. Gustaríame, se me permitides, rematar a miña intervención agradecendo novamente o recoñecemento da Irmandade cara ao noso colexio. A vez que me gustaría louvar o voso traballo pola defensa do idioma. Nos tempos que corren, sin iniciativas como as vosas, o galego correría o peligro dunha insusta indiferencia, a peor das condenas para o noso maior tesouro colectivo. Moitas gracias a todos. Como en ocasións anteriores no Mosteiro de San Rosendo en Celanova ou no Pazo de Fonseca en Santiago, honramos a memoria de ilustres xuristas. Onte, máis hoxe en Lugo, tamén quixemos e queremos honrar a memoria do espello de abogados e xuristas que foi don Pedro González López, coa edición, ademais, da obra que tendes nas vosas mans. Para facer unha breve semblanza de don Pedro González, ten a palabra o profesor Gómez Segade. Tomo hoxe aquí a palabra brevemente, como manda o programa, por encargo da Irmandade Xurídica Galega, que asumín sin dubidar, con moito gusto, para facer honra a un home bo, a un cabaleiro do dereito, a un amigo ao que cheguei tarde por razóns de idade e azares da vida, pero que compensei con intensidade esa tardanza en chegar ao seu coñecemento. Alégrome de ser membro da Academia da Irmandade Xurídica Galega, que tivo a idea xusta e necesaria
de lembrar a este galego e de publicar esa pequena xoia que tedes nas mans, que é a fonte limpa, onde hai que ir beber, para ver esa síntese biográfica de don Pedro e ese traballo póstumo que foi concebido como xérmolo no seu discurso de ingreso na Academia Galega de Xurisprudencia e Legislación. Don Pedro, como sabedes, naceu o 10 de agosto de 1918 e antes de cumprir os 70 anos, o 17 de febreiro de 1988, caía derrubado como un carballo rexo da súa terra de Lemos cando asistía a un acto en presencia do entón conselleiro galeguista do goberno, do efímero goberno tripartito, Pablo González Mariñas. Non viviu cual lonxitude da vida que se vive hoxe en día, pero viveuna con intensidade. Era un home traballador, de procedencia humilde, leal, honesto, honrado, tolerante, leal, como dice a placa que onte inauguramos na rúa que leva o seu nome. Don Pedro terminou os estudos de Dereito no ano 1946 en Santiago e comezou a traballar e pronto colleu sona entre os seus amigos, entre os lugueses, os seus clientes, os seus pasantes. Convertiuse nun mestre do dereito. Decía o poeta latino Juvenal, probitas laudatur et alget. A lealdade alábase moito, pero morre de frío. Afortunadamente, no caso de don Pedro, non chegou a morrer de frío porque ao pouco tempo os seus colegas do Colexio de Abogados de Lugo, no ano 1964, elixiron o decano. E ali continuou reeleito indefinidamente hasta que a morte o tumbou ese 17 de febreiro do ano 1988. Don Pedro foi un xurista ilustre, foi un letrado no mellor sentido da palabra, aqueles que as partidas chamaban os voceiros. Don Pedro deixou testemunha do seu amor polas institucións tradicionais do dereito civil galego, polo dereito procesual, polo histórico auto galego, por todas as institucións de dereito en xeral. Foi un home de dereito preocupado, inquedo e solidario. Pero foi algo máis. Foi un humanista. Non se conformou con servir o dereito, senón que adicou moitas horas no silencio que se retiraba ás veces á beira do Oribio en San Xián de Samos para impregnarse da natureza e do espírito do seu admirado padre Feixóo. Dedicou moitas horas a ler, a cultivarse. Tedes un bo exemplo no libro que tedes nas mans, porque ali o fío da obra inxente do noso bieito de Casdemiro, do noso bieito universal do padre Feixóo, vai debullando os puntos máis importantes desa filosofía e non se limita a expoñer o que dice o padre Feixóo, sino que debate con el incorporando os clásicos do dereito, da filosofía, a Del Vecchio, os clásicos do dereito penal, os clásicos modernos, a Henry Kamen, a Tomás y Valiente, a Marañón, e os clásicos que ele admiraba tanto como pai Feixóo, como Bacon, como Newton. É un libro que eu recomendo a todos os xuristas e non xuristas para ver realmente a calidade e profundidade do pensamento humanista de Pedro González López. Pero nin siquiera foi simplemente un excelente abogado, un abogado humanista, do que quedan testemunhas abondosas nas revistas xurídicas, na prensa diaria. Foi tamén un home preocupado, solidaria, un demócrata ontolóxico, como me gusta chamar a min. Un demócrata ontolóxico que deixou varias pedras no camiño. Non vou entrar na ringuileira dos seus moitas responsabilidades, porque figuran espléndidamente no resumo que fixo Miguel González Trigás e que tedes no libro que está nas vosas mans. Simplemente lembrar unha vez máis, xa se dixo onte, que pola súa iniciativa o Colexio de Abogados de Lugo, o 25 de xaneiro de 1970, foi o primeiro de España en propugnar, en pedir a abolición da pena de morte. Punto no que discrepaba do padre Feixóo e concordaba con Fray Martín Sarmiento, que si era abolicionista.
Ese era o don Pedro. Ese era o don Pedro que non se conformaba con esa entrega ao dereito, con esa entrega aos demais, senón que participaba en tareas solidarias e preocupábase pola súa terra e polas súas institucións. E por iso foi fundador da Academia Galega de Xurisprudencia e Legislación. E por iso, antes da redacción e aprobación do Estatuto, participou en numerosas xuntanzas dos colexios de abogados de Galicia e foi peza fundamental para a redacción daquel programa dun dos borradores de Estatuto previos á aprobación definitiva e a famosa aldraxe que todos, polo menos, os non tan novos e tan novas lembrades. Ese foi don Pedro. Ese foi don Pedro, o humanista, a persoa que desde o punto de vista humano ten unha personalidade que eu penso que se pode condensar como a de todos os galegos nos ríos que abeiraron a súa vida. Esquecemos ás veces que Galicia é o país dos 1000 ríos, regatos, regueiros, encoros. Todos temos algún río na nosa memoria. E iso dá unha visión especial ao mundo desde o prisma galego. Danos unha particular Weltanschauung, unha particular cosmovisión. Don Pedro naceu en Monforte, á beira do Cabe, saudoso e mainiño. Pasou moitas temporadas e momentos á beira do Oribio, que acariña os muros do mosteiro de San Xián de Samos. Pasou a súa vida en Lugo, á beira do Miño, que ao pé das murallas corre xa ancho, rico, feraz, lonxe daquela algarilleira xuventude que ten o río no coiñal de Irimia. E o carácter de don Pedro está resumido neses ríos, no vitalista e algareiro Oribio, no tranquilo Miño, incluso con esa pinga de tristura existencial que poñía don Pedro tamén, porque dice no libro Oribio, río triste como a vida misma. Eu penso que Oribio é un río cantareiro, un río xovial, pero el poñíalle esa pinga de tristura existencial que poñemos ás veces os galegos na nosa vida. Ese era don Pedro. Teño que terminar, porque así o mando o programa, pero permitídeme 2 palabras máis. Don Pedro coñecino no ano 1982. Coñecío de nome, non persoalmente. Coñecino porque me presentou outro xurista e galeguista insigne que foi Ramón Carballal Pernas. Presentoumo con ocasión da posta en marcha da sección de Ciencias Xurídicas do Anovado Seminario de Estudos Galegos, que tivéramos o 27 de xaneiro do ano 1982 no Ateneo da Coruña, convocados por aquela outra figura entrañável e desaparecida que foi don Ramón Martínez López. Don Pedro non poidera vir, pero disculpárase, unha carta moi atenta, como todas as súas. Presentoumo Ramón Carballal, calculo que sería alá polo mes de xuño do ano 1982. Despois tivemos moitas conversas, porque era un home de falar demorado, tranquilo, de fonda sabiduría. É curioso, coa curiosidade vital, preguntábame por Valencia, polos 5 anos da transición que eu pasei de catedrático ali, desde o ano 76 ao 81. Contábame certas coitas, falamos bastante. Despois deixamos de vernos, vímonos unha vez despois das autonómicas do ano 85 e contoume como el fora tamén implicado na vida do país sin foguetería verbal, sin estrépito, pero con conviccións profundas que el foi vicepresidente do Partido Galeguista e el estaba detrás, como digo, sin estrépito, pero firme nas conviccións morais, nas conviccións cívicas, nas conviccións mesmo religiosas, en todo, pero tolerando as posturas dos demais. Non o volvín ver hasta que tuven estando fora a tráxica noticia da súa desaparición. Don Pedro quixo darnos hasta este derradeiro exemplo. Morreu coas botas postas. Morreu coas botas postas. Quizáis quixo poñer o ramo a unha vida chea de exemplo e de fartura. Quizáis lembraba aquilo que decía o Hamlet de Shakespeare. We know what we are, but we don't know what we may be. Sabemos o que somos, pero non o que podemos ser.
El sabía o que éramos, sabía o que era Galicia. Non sabía o que podíamos ser, pero probablemente o adiviñaba e quiso deixar este último exemplo de poñer o ramo a unha vida farturenta con esa morte, coas botas postas, ao pé do cañón, asistindo a un acto como decano do Colexio de Abogados no que estaba presente o conselleiro da Presidencia. Remato, señor presidente. Decía Robespierre nun famoso discurso na Asamblea, dice, la morte n'est pas le sommet l'éternel. La morte, c'est le commencement de l'éternité. A morte non é o soño eterno, a morte é o comenzo da eternidade. E a morte de don Pedro foi o comenzo da eternidade e da perennidade da súa persoa e dos seus feitos. O machadazo cruel que o levou por diante chegou nos fondo, primeiro a súa familia, supoño, os seus achegados, a todos os xuristas galegos, a todos nós, pero quédanos para sempre a memoria eternel, a memoria eterna dos seus feitos e da súa obra. Eu estou seguro, eu espero que esa semente de mencer que deixou don Pedro González López, don Pedro, dea froitos vizosos nun futuro. Estou seguro porque vexo aquí a novas xeracións de xuristas galegos, uns maduros pero novos, outras e outros aínda na flor da xuventude. Eu estou seguro que esa semente de mencer, esa semente dunha xusticia que leve a Galicia no corazón e na man a ferramenta da nosa lingua, esa que dicía tamén o padre Feijóo, pódeslle arrincar a un pobo a patria, pero non a lingua. Ese don Pedro que cando pronunciou as palabras do primeiro Congreso de Dereito Galego no 23 de outubro do ano 1972, diante do daquela ministro Oriol Urquijo, ministro de Xustiza, atreveuse a lembrar os celtas, o Bedulio, a Breogán, o rei García, o rei Alfonso IX, soterrado na Capela dos Reis, que moitos galegos ignoran que existe e que está na Catedral de Santiago, e dicindo que os galegos foran o pobo, un dos povos do mundo que arrincaran primeiro as liberdades civiles, primeiro coa guerra invandiña, despois arrincando o foro a nobleza. Iso dixo ali, sin temblarlle a voz, coa tranquilidade, coa fortaleza das conviccións, no ano 72, ante o ministro de Xusticia, e rematou, hai que preservar o que é do povo e mergullarse na fundura do povo, diante do ministro no ano 72. Ese era don Pedro, esa foi a súa semente, que a súa sombra os acompañe e nos acompañe a todos. Que así sexa. Moitas gracias. Bueno, antes de concluir o acto, vai nos dirixir a palabra unha das fillas de don Pedro, doña Isabel González. Agradezo moito todo o feito pola memoria do meu pai. A publicación do seu derradeiro discurso de ingreso na Academia Galega de Xurisprudencia e Legislación sobre o pensamento xurídico político do padre Feixóo era unha débeda que tiñamos con el e hoxe ve a luz grazas ao esforzo de todos os aquí presentes e da Irmandade Xurídica Galega e de moitos outros que o fan posible, nunha publicación moi coidada, e de destacar que o seu discurso, dende logo, o que sobre todo e ante todo en canto a nosa terra. Teño que destacar e salientar o traballo de todos, todo o que facedes pola memoria de todos aqueles que, como meu pai, amaron a Galicia e defenderon o seu dereito e a súa lingua. Homes merecentes que están presentes como bandeiras despregadas sobre as institucións xurídicas de Galicia. Mais o seu traballo non rematou. Continúase por outros que, como eles, tamén seguen o seu guieiro que eles deixaron e que debemos seguir coa forza que dá o convencemento de estar no camiño correcto. Como el decía
no seu traballo Lembranza da loita polo dereito galego, a que ele se referiu, todos temos en común a mesma inquedanza, o dereito galego e a xusticia para esta terra e para todos. Galicia no noso corazón é sempre presente. Sol e lúa. Gracias. Ilustrísimas autoridades, queridos amigos, acabamos esta terceira Asamblea da Irmandade Xurídica Galega. Agradecemos moito a vosa presencia e participación e esperamos volver a vervos o ano que ven.